O motivo da visita é achegarnos a unha localidade coa que temos lóxicamente lazos históricos e sobre todo vinculados á inversión da Deputación nos apartados de áreas de servicios básicos e a renovación de equipamentos, como é o caso do Cine París ou de algunha rúa que nos acaba de enseñar a alcaldesa, a través dos distintos plans da Deputación, desde os plans de emprego, como o PEL, o Plan Único da Deputación, que este ano aumenta considerablemente para todos os concellos, tamén para Muros, e tamén nesta época de pandemia onde temos que apoiar os sectores productivos estratégicos tamén das vilas, con unha aportación importante a través do PEL Reactiva, que agradecemos ao Concello de Muros que se haxa sumado, aportando tamén un 20% a maiores deses recursos e que supón, me falaba a alcaldesa, de máis de 150 peticións, se non recordo mal, de os hosteleiros, hostaleiras e de comerciantes en xeral, que indica que a medida en total suma na provincia máis de 10.800 peticións, unha medida que suma 12,5 millóns de euros, que para unha soa provincia, se temos en conta que outras administracións sacan para toda Galicia 17 millóns, é unha aportación francamente importante. Nunca é suficiente, non nos reconforta, ni moito menos, pero sí que nos satisface ver que a resposta dos destinatarios é moi positiva. Non nos queda máis que agradecer a visita do presidente da Diputación, agradecer os investimentos que para nós son imprescindibles, a maioría deles van dedicados a melloras en saneamento, pero tamén hai unha parte importante que se dedica a rehabilitacións no propio casco, no casco histórico de Muros, un ben que temos que conservar e potenciar, que é unha xoia en Galicia. Darlle as gracias, sabe que será benvido sempre que quira vir e sempre que nos quira aportar.